Obsoleta, extemporánea, ditatorial e discriminatoria. Así definiu hoxe o Partido Popular de Pontevedra a nova ordenanza de mobilidade. Un documento que non ten en conta as demandas dos colectivos da cidade e, en especial, das persoas con mobilidade reducida. Se discrimina as persoas coas que hai que ter unha discriminación positiva, é dicir, como é posible que un cidadán que non ten ninguna disfunción poda aparcar 30 días na rúa, unha persoa que ten máis dificultades e que ten máis contratempos teña que facer nada máis que uso 24 horas da mesma plaza de estacionamento? A pesar de que esta ordenanza non tivo alegacións no período de exposición pública, dende o Partido Popular aseguran que o propio alcalde se comprometeu cos colectivos máis afectados por este documento a ter en conta as súas demandas. Un feito que polo de agora non se cumpriu. Aínda así, Lores aseguraba esta mesma semana que a ordenanza podería ser modificada despois da súa aprobación no pleno, algo que foi criticado hoxe polo concelleiro Pablo Fernández. É unha ordenanza obsoleta porque o propio alcalde fai 2 días declaraba en roda de prensa que se modificará, é dicir, é unha ordenanza que nace morta. O propio alcalde está recoñecendo que vai aprobar o luns unha ordenanza que vai ter que ser modificada, algo inédito na administración local. O edil popular cualificou tamén como contaminante esta nova normativa, xa que nela non se fomenta o uso do transporte colectivo, da bicicleta ou do vehículo eléctrico. O único que fai coas bicicletas e o patinetes é equiparar os automóviles, expulsalos da beira rúa, e, eso sí, tipificar sancións moi graves a aqueles ciclistas que vayan pola beira rúa con 500 euros. Ollo esto porque a cidadanía, a partir de que se aprobe esta ordenanza, pode estar, moitos deles que non coñezcan esta ordenanza, pode ser expoñer a multas de hasta 500 euros, non? Con todas estas críticas sobre a mesa, os populares piden que se retire da orde do día do próximo pleno a aprobación desta ordenanza e que se escoite dunha vez por todas aos colectivos da cidade.